Moitos puntos de Galicia a seca obriga a utilizar cisternas para abastecer casas, explotacións gandeiras, barrios, ata parroquias enteiras. Temos un exemplo en Redondela, onde os veciños están á espera de que lles manden os camións ca auga. Mentres teñen que ir ás fontes e arranxarse co que hai, nalgún caso con 100 litros por día. Os problemas pola seca agrávanse cada vez máis en Redondela pola falta de chuvias. E a semana pasada o Concello tivo que levar 2 camión cisterna con 17.000 litros a 3 barrios. Agora son 3 parroquias as que o solicitan. A situación é un pouco dramática porque que non hai agua nos depósitos, non dá recuperado o manantial e entonces, bueno, pues para nosotros a situación é extrema. Pues moi mal, moi mal. Moi mal, temos unha escasez, pero terrible. Sí que estamos tendo problemas de agua serios. As comunidades reduciron o límite máximo de consumo por vivenda en algúns casos a 100 litros por día. A outros reduciron hielos de 1.000 a 400. Antes eran 1.000 litros, agora son 400. Hai que repartila, temos que ir á fonte. Citei o ayuntamiento, pois hai 2 días para que me trouxeran agua porque estaba seca, teña os depósitos secos. De agua 100 litros, 200, nunca recordo iso. Levo 51 anos en Reboreza. O Concello ten que agardar polo visto e prazo de sanidade para poder abastecer con camións cisterna aos veciños afectados.